Un incendio forestal afecta 60 hectáreas no concello de Padrón. A columna de fume é visible desde vías como a AP9 e desde distintos puntos de concellos da contorna. A Xunta mobilizou un amplo dispositivo con 12 axentes, 13 brigadas, 8 motobombas, 5 helicópteros e 6 avións. Xornada de temperaturas extremas en prácticamente toda Galicia que obrigaron a activar avisos por calor no noroeste e no interior da provincia da Coruña. Tamén no interior da provincia de Pontevedra con rexistros que chegaron ata os 38 graus. A máxima acadouse en Ourense, onde rozaron os 40. Cumpre 25 anos o Centro Tecnolóxico do Mar de Vigo. Trátase dun referente na investigación dos recursos mariños. No aniversario do CETMAR, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou a súa achega fundamental para que a voz de Galicia se escoite nas decisións que se toman en Europa sobre os recursos do mar. O Papa remata unha viaxe histórica a España. Esta tarde abandonaba Tenerife, iso sí con algo de atraso, por mor dunha incidencia técnica no seu avión que obrigou a empregalo do rei Filipe VI. León XIV chamou a respectar a dignidade de todas as persoas e poñelas no centro de todas as cousas. Boas noites, información en directo. A esta hora está activo un incendio forestal na parroquia de Herbón, no concello de Padrón. Imos coñecer a última hora con Patricia Vilar. Adiante. Pois o lume comezaba ás 4 da tarde, aquí nesta zona de Herbón, enseguida se propagaba monte arriba. Agora mesmo segue un enorme dispositivo despregado, seguen traballando os medios aéreos e farano hasta que caia a noite. O lume a estas horas arrasou xa 60 hectáreas. Polo momento non hai perigo para as casas, non foi necesario decretar polo momento, como dicimos, ese nivel 2 de emerxencia. Segue facendo moitísimo calor na zona. Afortunadamente o que non hai evento, non corre o vento, polo que entendemos que isto facilitará que o incendio non se siga propagando con máis rapidez. Esta estrada, a AC 242, que une Padrón con Pontevea, está agora mesmo medio cortada ao tráfico, están deixando pasar os medios que van traballar no incendio e algúns vehículos que van cara a algún lugar que é imprescindible, pero en xeral para os coches cortouse esta estrada, sobre todo para que poidan pasar os equipos de extinción. Este incendio provocou unha enorme columna de fume visible dende moitos puntos, será visible dende a AP9, tamén dende concellos limítrofes como Teo, como Santiago, pero ata dende concellos como Arousa. Como dicimos, un dispositivo composto, entre outros medios, por 8 motobombas, 6 avións e 5 helicópteros, segue traballando arreo na zona, mentres o lume de momento avanza monte arriba. Grazas, Patricia. 9:03 a información en directo desde ese incendio en Padrón. Mentres, Galicia está metida de cheo nun episodio de calor extrema. As temperaturas superaron hoxe os 35 graus en boa parte da comunidade e achegáronse mesmo os 40 nalgúns puntos. Alejandro. Si, o certo que foi unha xornada de moitísimo calor, tanto aquí no interior da provincia de Ourense como tamén no interior da provincia de Pontevedra, e desta hora os termómetros aquí na cidade das Burgas aínda roldan os 30-31 graus. Mañá continuarán as altas temperaturas, por iso toca extremar as precaucións, sobre todo para os máis cativos e tamén para os máis maiores, hidratarse ben, evitar expoñerse nas horas centrais do día. A Protección Civil lanzou 2 alertas, unha vermella no interior da provincia de Pontevedra, tamén outra laranxa no interior da provincia da Coruña, porque estas temperaturas son moi altas para estar aínda ás portas do verán. É un dos episodios de calor máis intensos dos últimos anos nun mes de xuño. É que fai uns 15 días estábamos todavía de roupa de abrigo. Aquí o que pasa é que un día pasas de inverno, outono, primavera e verán. Para que chegue o verán aínda faltan 9 días, pero este venres os termómetros disparáronse en boa parte de Galicia. Venimos de Andalucía, que hace menos calor que aquí. Este calor así tan fuerte a mí no me gusta. As temperaturas superaron os 35 graus en moitos puntos, sobre todo no interior da provincia de Ourense e nas concas do río Miño. Pois intentando que non nos dea moito sol con medidas de seguridade, unha gorra e hidratarse bastante. Temos piscina, temos río e temos duchas aí para poder atemperar un poquinho estas temperaturas no corpo. No, isto é unha piscina.
entón é algo, nadar un pouco e salir, que é o mellor que podemos facer. A calor foi afrouxando canto máis ao norte, pero notouse de maneira inusual na comarca de Ferrolterra. Pero también lo llevamos bien, ¿eh? Claro. Lo llevamos muy bien. Bueno, yo prefiero que haya 30 grados, sobre todo porque de noche es raro que mantenga y no estamos a veces aquí con la chaqueta puesta, ¿eh? A excepción foi a Mariña de Lugo, onde non chegaron aos 20 graus. Isto é unha delicia. Para mí é fundamental que faiga esta temperatura e non os 40 grados. Todo un refuxio climático fronte a unha calor sofocante que non dará alivio polo menos ata o domingo. A temperatura máis alta de toda Galicia, con 39 graus a iso da media tarde. Varios puntos da provincia chegaron aos 38 graus, que tamén se rexistraron en Salvaterra de Miño, na provincia de Pontevedra. Como contraste, atopamos a Mariña de Lugo, onde se rexistraron as máximas máis baixas, 19 graus de máxima en Viveiro ou 18 en Burela. Son 20 graus de diferencia entre uns e outros. E máis, as mínimas que se esperan para as Rías Baixas esta noite van ser máis altas que as máximas da Mariña. A calor aínda nos vai acompañar mañá sábado. Meteo Galicia ten en aviso amarelo por altas temperaturas todo o sur de Lugo, a comarca de Valdeorras e a conca do Miño en Ourense e Pontevedra. E ollo, porque a partir das 3 da tarde haberá tamén aviso por treboadas nas montañas de Lugo e de Ourense, en todo o Miño ourensán e no sur de Lugo. Moita calor. A mañá pode salir porque ainda está algo fresca, pero a tarde non había maneira. Están subindo moitas temperaturas, sí que están, pero bueno, hai que, ves, coa playa que temos, pegarse un bañiño. As gargafiñas, metose un pouquiño, maravilla. Cada vez que salgo eso, sí que es verdad que me tengo que refrescar. Y entonces es con agua fría. Es lo que queremos, porque mal tiempo ya lo tenemos todo el año. Luego vamos a la playa, disfrutamos un poquito e viva el calor. Guste ou non a calor, comprétela en conta para aforrarmos sustos. Os consellos médicos céntranse en evitar as horas do día onde vai máis calor e non facer actividade física nelas. Axuda tamén usar a roupa adecuada. Ropa de fibras naturales, de algodón preferiblemente, hidratarse adecuadamente a lo largo de todo el día y luego tener mucha precaución con aquellas personas más vulnerables, los pacientes con enfermedades, personas con enfermedades, los niños pequeños y también los ancianos. Ríos, paseos á sombra, parques ou praias como esta de Samil son os lugares máis buscados para aliviar a calor. Por suposto tamén as terrazas. Os bares non dan abasto. Benvidos ao paraíso, aínda que se xa con calor infernal. Os benaventurados poden gozalo, outros traballarán máis. Que horario tenéis? Pues estamos todo el día abiertos hasta la noche. Sobre todo as horas da comida, a merenda, son as horas puntas na que a xente dice empanadilla, bocata, tal. Entonces estamos no forno que non paramos. Na primeira neveira temos todas as aguas, que temos agua normal e agua con gas, e de vez en cando temos aquí unha sangría porque as temos máis a man. Na neveira do lado temos cervezas. Canto máis traballo tedes un día como a hoxe ou mañá? Pois casi te diría un 40% máis tranquilamente. Se cadra pasas de levar un camión de 6 a medias a levar 8 ata arriba. Aquí esta zona, o sea, te olvidas do calor. O mundo tiñase que parar ahora mismo, parar o reloj e deixarnos levar. Pois esta semana xa estamos enllendo os almacéns. A cociña non para de producir, está producindo de forma seguido. Incrementamos plantilla. Aumentamos a plantilla un 50%, necesitamos 3 personas máis de reforzo. E aínda estamos a 12 de xuño, ata o 40 de agosto, polo menos, a vida seguirá así no paraíso. O verán chega adiantado, vaise notar en toda Galicia, especialmente nas zonas máis turísticas. Esta fin de semana en Sanxenxo moitos hotéis van a estar como en agosto. Está claro que ao haber bo tempo sempre reactivas as reservas de última hora. Hai moitos establecementos que para este fin de semana van a colgar o cartel de completo. Este inicio precipitado da temporada estival que sempre se marca no calendario ao redor do 15 de xuño colle algúns hostaleiros co pé cambiado. Uns por obras, outros por reformas ou porque se complicou un pouca cousa, aínda non abriron, están en proceso de abrir, non? Abren tamén a persiana antes de tempo as vivendas de uso turístico ante o aumento da demanda. Estes fines de semana que ven moita calor,
Pillanos un pouco de sorpresa e temos que poñernos a preparar todo os pisos que están do inverno cerrados, tanto a limpeza, sobre todo terrazas, temos os muebles gardados e logo hai que montar as terrazas, despois pequenas reparacións como pois retoques de persianas, luces, algún pequeno electrodoméstico que pode fallar, temos que ter todo unha previsión de mantenimiento e limpeza para a chegada dos huéspedes. Engraxada toda a maquinaria, Sanxenxo estáse preparado para recibir os turistas. Ten unha horta anda nesta época preocupado por manter os cultivos libres de fungos e pragas que atopan precisamente nesta calor e na humidade un ambiente idóneo para estenderse. Hai remedios ecolóxicos e feitos na casa que axudan a protexer as plantas. O youtuber Juanjo Rodríguez, colaborador desta casa, amósanos algúns. Dende as súas canles nas redes sociais, o autor do Diario dun neno labrego explica sinxelos remedios para combater os inimigos da horta. A planta cola de cabalo é, por exemplo, un excelente funxicida. A deixamos macerar durante un par de días, entre 24 e 48 horas, en auga fría e despois pulverizamos sobre as plantas para evitar esas propagación de fungos. Un consello moi doado contra as toupas invasoras, variñas de ferro cunha botella boca abaixo para que vibre co vento, ou tamén unha planta antitoupas. Se o partes, ten un olor bastante forte, sobre todo nas partes de abaixo da planta, entonces bueno, pois actúa de repelente. Para os caracóis e as lesmas o que funciona é unha bebida que nos gusta a case todos, a cervexa, e mellor se tostada. E para o pulgón vai moi ben auga de estrugas ou unha mestura de xabón e allo. O xabón potásico macerado en auga, ou disolto en auga, mellor dito, e macerando tamén unhos allos, unhas cabezas de allo, e despois mezclando todo e pulverizando directamente sobre a planta. Esa fórmula de allo e xabón actúa tamén contra o escaravello da pataca. E para o oidio, amero o mildío que atacan a viña, un caldo bordelés, con cobre e cal viva. Xa ben preparado nas tendas o podemos encontrar e iso aplicamos disolto en auga pois cando sea propicio. O obxectivo final é que a propia natureza se autorregule coa mínima intervención da man humana. Alzo la mirada, alzo la mirada. A imaxe do día está nas Canarias. O Papa León XIV finaliza a súa viaxe a España. Abandonou Tenerife contra as 7 desta tarde con bastante atraso sobre o previsto debido a unha incidencia técnica no seu avión. Enviado especial, Marcos Sueiro. Que tal, Pablo? Boa noite. O avión que traslada o Papa voa xa cara a Roma. Trátase de un Falcon do Exército do Aire e do Espacio que o rei lle cedeu o Papa tras detectarse, como dicías, unha incidencia técnica que impedía a saída do Airbus da compañía española Iberia. A volta do Papa a Roma converteuse, como imaxinan, na noticia da tarde aquí no aeroporto de Tenerife. Parte dos acompañantes do séquito papal quedaron aquí neste aeroporto á espera dun novo avión e o rei regresou a Madrid máis tarde do previsto. Esta incidencia deixa unha nova imaxe, por certo, desta visita. O Papa e o Rei baixando xuntos dun avión averiado. León XIV que finaliza unha viaxe histórica, Marcos, a España, onde de novo deixou mensaxes e momentos emotivos. Sobre todo, Pablo, mensaxes dunha profunda carga social e tamén espiritual. A visita é considerada xa un éxito pola súa repercusión e pola masiva participación de cidadáns nos actos, fiéis peregrinos. León XIV volveu a pedir hoxe solidariedade, acompañamento e axuda para os inmigrantes. Quedan na memoria, se me permites, pedazos de discursos como a misericordia comeza con unhas galletas e un pouco de leite, ou mesmo todos somos migrantes. Recordou en varias ocasións o Papa Francisco e tamén o peso e o vigor da fe católica en España. Rematou a Eucaristía de hoxe aquí en Santa Cruz de Tenerife dicindo: alzad la mirada. Grazas, Marcos. Máis asuntos deste venres. O xuíz do caso Plus Ultra vai investigar nunha peza por separado as xoias de Zapatero. O expresidente non xustificou a orixe destas e, ademais, o seu valor resultou ser moi distinto ao que o seu portavoz dixera. Falara de máximo 50.000 euros, pero a taxación sitúase en máis dun millón de euros. Las joyas se han valorado
entre 30.000 e 50.000 euros. O voceiro de Zapatero pide perdón agora que xa se sabe o seu valor real. As explicacións de dará o expresidente diante do xuíz. A él contoulle isto. Son regalos e herencia. Pero o xuíz Calama di que a orixe destas xoias polo momento non está xustificada e, dado o seu alto valor, decidiu abrir unha peza separada. Ve indicios de delito fiscal e de contrabando. Deja a las claras que miente y solo quien tiene algo que ocultar miente, ¿no? Tanto o PP como o Sumar pidenlle explicacións a Zapatero. Joyas con un valor que es absolutamente desproporcionado a lo que solemos tener el común de las personas. E sobre esas xoias preguntaranlle a súa secretaria cando compareza no Senado a finais de xuño. ¿De dónde salieron las joyas? ¿Quién se las regaló? ¿A cambio de qué? José Luis Rodríguez Zapatero contestará a próxima semana. Ten que declarar na Audiencia Nacional o mércores e o xoves. Mi apoio e en mi confianza al presidente Zapatero. No PSOE agardan que aclare o asunto. A delegación do Goberno en Galicia saca peito das melloras no ferrocarril e das medidas para a descarbonización implementadas polo Executivo. O delegado Pedro Blanco cifra en 100.000 millóns de euros os cartos destinados á nosa comunidade nestas dúas legislaturas. Blanco di que o Executivo de Pedro Sánchez foi o mellor da historia para a comunidade. Galicia é un dos referentes europeos na investigación dos recursos mariños grazas a centros como o Tecnolóxico do Mar en Vigo, que cumpre 25 anos. Un cuarto de século en que levan realizados máis de 700 proxectos. Naceu co obxectivo de investigar como fortalecer a pesca e a acuicultura ao tempo que se protexen os océanos e agora gran parte dos seus proxectos son de loita contra as novas formas de contaminación mariña ou para modernizar o sector en países en desenvolvemento. En Perú, en Namibia, en Mozambique, en São Tomé e Príncipe, ensinándolles pois a facer embarcacións, como no caso de São Tomé e Príncipe, levamos de aquí un modelo de embarcación de pesca artesanal para que eles agora teñan ese modelo e fagan máis embarcacións. O CEDMAR tamén ten un papel fundamental, destaca Alfonso Rueda, para que a voz da pesca de Galicia se escoite en Europa a hora de tomar decisións sobre a xestión dos recursos mariños. Temos aquí un centro de referencia que, ademais, eu, cando vou a Bruselas, comprobo que é moi tido en conta polos responsables de pesca da Comisión. Saben que existe este centro aquí, o consultan para moitas cousas e piden dictámenes e, en conxunto, creo que acadou un prestixio que é bo difundir. E para difundir os traballos que fan e fixeron nestes 25 anos, as instalacións do CEDMAR en Vigo teñen organizadas varias actividades divulgativas como esta. O presidente da Xunta estrea podcast esta fin de semana. Leva por título Galicia Calidade e nel Alfonso Rueda entrevistará figuras representativas de distintos ámbitos da nosa sociedade, dende a sanidade ou o deporte ata a cultura ou o mundo da empresa. Rueda quere poñer en valor o potencial dunha Galicia cada vez máis moderna e competitiva. Imos empezar todo isto contigo. A Xunta traballa na candidatura para que o Centro Integrado de Formación Profesional Paseo das Pontes da Coruña se converta en Centro Nacional de Referencia. Sería o primeiro en obter este recoñecemento en toda España no ámbito do téxtil, confección e pel, cunha estreita colaboración ca firma Inditex. Os centros con esta distinción forman parte da educación pública e achegan competitividade, innovación e experimentación. Hoxe entra en vigor o novo pacto da Unión Europea sobre migración e asilo. A norma introduce máis controis e expulsións aceleradas e permite o envío de migrantes a centros fora da Unión. María Calvo. Sí, a creación de centros de retorno en terceiros países é unha das medidas máis polémicas do novo Pacto Migratorio Europeo que se activa hoxe. A reforma reforza os controis nas fronteiras comunitarias, acelera os procedementos de asilo e facilita as devolucións de persoas sen dereito a permanecer na Unión. Tamén incorpora un mecanismo de solidariedade para repartir a presión migratoria entre os Estados membros. Os 27 teñen que adaptar a súa legislación, pero Bruxelas calcula que a metade dos países aínda non están listos para aplicar as novas normas. Pakistán asegura que hai acordo de paz entre Estados Unidos e Irán. É a mensaxe que colgou nas redes sociais o primeiro ministro paquistaní, o país que actúa, lembramos, como mediador entre as dúas partes. Fontes da Casa Branca explicaron que hai un 85% de posibilidades de que ese documento se asine esta mesma fin de semana. O encargado de facelo en nome dos Estados Unidos sería o vicepresidente, J.D. Vance, que hoxe engadiu que a cerimonia se celebraría nalgún lugar de Europa.
O magnate Elon Musk xa é o primeiro billonario da historia. A fortuna do home máis rico do mundo disparouse aínda máis tras a saída á bolsa da súa empresa aeroespacial, SpaceX. Nunca unha compañía recadara tal cantidade de cartos nun só día e nunca ningún ofrecer aos investidores un obxectivo tan ambicioso como a colonización de Marte. Ten motivos para aplaudir. Elon Musk acaba de converterse na primeira persoa da historia cun $1 billón no peto. A saída á bolsa de SpaceX duplicou a fortuna de quen xa era o home máis rico do mundo. A súa compañía protagoniza ademais outro fito. Nunca unha empresa captara tantos cartos, $75.000 millóns, nunha oferta pública de accións. O reclamo non pode ser máis ambicioso: levar o home a Marte ou, como dixo Musk, converter a humanidade nunha civilización multiplanetaria. We want to be able to take anyone who wants to go to the moon, anyone who wants to go to Mars, or anywhere in the solar system, and maybe beyond the solar system at some point. We want to be able to take you there. Musk fundou SpaceX en 2002, en 2 décadas fíxose con case o monopolio do lanzamento de foguetes espaciais ou das conexións por internet vía satélite, pero a colonización do cosmos precisa moitos máis cartos, de aí a saída á bolsa. Nada máis empezar a cotizar, as súas accións subiron un 11%, convertendo a empresa na 6ª compañía máis valiosa do mundo. Musk posúe case a metade. Ao prezo que hoxe debutaron, a súa fortuna triplica xa a do segundo home máis rico, multiplica por 8 a de Amancio Ortega e supera o PIB de 172 países do mundo. Recuperamos neste punto de información sobre ese incendio forestal activo na parroquia de Herbón, no concello de Padrón, un lume declarado sobre as 4 desta tarde nunha zona de monte e que afecta polo momento unha superficie de 60 hectáreas. O fume é visible desde distintos puntos dos concellos de arredor como Santiago. Para combater o incendio, a Xunta mobilizou 12 axentes, 13 brigadas, 8 motobombas, 5 helicópteros e 6 avións. Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número gratuito 085 para avisar en caso de incendios forestais. Unha muller faleceu esta tarde na praia do Ézaro, en Dumbría. Foi un particular o que alertou dun corpo aboiando no mar e pouco despois uns mozos lograron sacalo da auga en estado inconsciente. Os sanitarios practicáronlle manobras de reanimación, pero non xurtiron efecto. Xornada tráxica tamén nas estradas ourensás. Unha persoa faleceu e outra quedou gravemente ferida ao saírse da vía o vehículo en que circulaban en Vilar de Bos. Pola mañá, un motorista falecera nun accidente na autovía das Rías Baixas en Carballedo de Avia. Unha furgoneta chocou ca moto e a vítima saiu despedida ata a barreira de protección, falecendo no acto. Absolven por falta de probas un dos 3 procesados pola morte de Joel Quispe. A decisión adoptouna o maxistrado na última sesión do xuízo. Os 2 acusados que quedan tomaron a palabra para pedirlle perdón á familia da vítima. Os 2 acusados polo crime de Joel Quispe na Noiteboa de 2023 na Coruña exerceron o seu dereito a tomar a palabra na última sesión do xuízo. Quero pedir perdón á familia, dar todos mis respetos e decir que se pudiera volver para atrás non hubiera pasado nada de eso. Quería pedir perdón a la familia y a mi propia familia. A Fiscalía e as acusacións particulares manteñen a petición para eles de penas de entre 20 e 25 anos por asasinato. No hay ninguna duda razonable. Hay una única explicación lógica al fallecimiento de Joel Quispe, que es el apuñalamiento por parte de José Luis Franco con la navaja que voluntariamente le dio Jared Gestal, ambos sabiendo y conociendo perfectamente lo que hacían y las consecuencias de sus actos. A defensa do acusado de facilitar a navalla di que non hai probas e pide a súa absolución. A do autor confeso sostén que non tivo intención de matar. Es cierto que él toma la decisión desafortunada e gravemente imprudente de hacerse con una navaja, sí, pero no con la intención de causar la muerte. O xuízo rematou con 2 acusados porque o terceiro foi absolto directamente polo magistrado ante a falta de probas. Só mantiña a petición de penas para el, a nai de Joel. O caso ya se anticipa que será un pronunciamiento absolutorio. Puido abandonar a sala e non terá que someterse ao veredicto do xurado popular que comezará a deliberar sobre o caso o próximo luns. Morreu María Isabel Fraga, a filla maior do expresidente da Xunta, Manuel Fraga. Tiña 78 anos e participaba nunha misión humanitaria na illa africana de Madagascar. Polo momento non transcenderon as causas do seu falecemento. María Isabel Fraga era médica de profesión.
Noite de venres na Galega, noite de luar. Que preparades, compañeiros? Boa noite, que tal? Hola, Pablo. Oye, este aplauso primero que vaya para toda esa xente que está intentando conter ese incendio en Herbón. Estaremos toda a noite atentos e informando. Grazas, compañeiros, pero con todo cariño para eles. Unha noite na que Lugo ten unha presencia brutal, de verdad. Tiña envexa de que non parábamos de falar de Vigo e xa quixo meter Lugo a calzador. Pois aí está, un mago de Lugo, Nacho. Temos a Lucía Alvar de Lugo. Temos a Recaptelos de Lugo. Bueno, pero está a Orquestra La Ocabán de Sanchecho. Temos a Serafín Zubiri, bueno, moita festa. Vamos alá. Preparados? Ata aquí este telexornal Serán. Lembren que agora teñen información deportiva, despois o tempo e a continuación, uns 20 minutos, a iso das 10 menos cuarto, estaremos aquí de novo con un especial informativo para refrescar esa información respectiva ao incendio que está activo en Herbón, no concello de Padrón. Ata entón.